Cambados mellora o estado dun 1,8 km de camiños rurais. O Concello vende asfaltar 3 treitos en diferentes puntos do municipio. 2 na parroquia de Corbillón, nos lugares da Veiga e Refoxos, e outro en Sartaxes, en Castrelo. Este último é o de maior lonxitude e beneficiará ao redor de 70 veciños. Esta é unha zona de moitísimas parcelas vitivinícolas e aquí o estado anterior deste camiño era intransitable. De feito, estábamos comentando cos viticultores como facían na época da vendimia para recolectar a uva, tiñan que facer primeiro cunha camineta pequena, traspasando as uvas para aquí para un camión máis grande. Deste xeito, o Concello aproveita o plan Agader da Xunta para atender as demandas dos veciños cunha chega de 43.000 euros. Os dous tramos de Corbillón sí que xa estaban asfaltados, a diferencia deste tramo estaban asfaltados, pero o asfalto estaba xa moi deteriorado, había unha zona forestal na que as raíces dos árboles habían levantado todo o que é o asfalto e ali o que se fixo precisamente foi botar unha capa de aglomerado por encima para nivelar todo. E despois outra zona que había na zona de Refoxos é que estaba o asfalto moi deteriorado. O Concello xa traballa no Plan Agader 2018-2019. A convocatoria está aceptada e, aínda que as actuacións están pendentes de licitar, xa se coñece a listaxe dos camiños que se mellorarán. Aí vai a ir un camiño que hai ara no Couto de Abaixo, tamén na parroquia de Castrelo, que une a zona do Couto de Abaixo coa zona de Dena, co Concello limítrofe de Miaño, e tamén se vai a meter o camiño que está na Pastora, o camiño que vai dende o Colexio da Pastora ata os Cairós. Ese camiño sí que está asfaltado, pero o asfalto está deteriorado e aparte tamén o que son os arcéns, aí cando retranquearon os muros queda unha cuneta sin asfaltar. De cara ao plan do 2020, a intención do Concello é rematar o arranxo dos camiños aínda pendentes. Sería o caso de 3 treitos na parroquia de Castrelo e un no Alto da Modia.